Aquí comeza a portería. Aquí estamos unha semana máis na portería para analizar o fútbol nacional de Barcelona, Celta, Deportivo e Madrid. Hoxe vai ser o último programa distano. Aquí estamos con estes gorros que nos puxo a dirección do programa e vamos intentar pois analizar todo o que é o fútbol nacional. E para iso teño aquí aos meus compañeiros que están aquí hoxe comigo, acompañándome. Chema, que tal? Moi boas, pois aproveitar para felicitar as festas a toda a xente que nos ve e animarte un pouco porque a presentación é un pouco así, parece que un funeral. Bueno, é así un pouquiño, hai que ir un pouquiño, estamos en festas e temos que mira, estamos un pouquiño acatarraos. Roberto, que tal? Bien, muy buenas, Peña, felices fiestas a todos igualmente. Pues bueno, igual que siempre. Un pouco decepcionado. Decepcionado? Bueno, eso xa falaremos máis tarde. Bueno, e aquí teño aquí a miña direita o meu amigo Julio Guerra, que tal? Moi ben, todo ben, sin novedad, felices festas a todos. Bueno, continuamos aquí á miña izquierda, que temos aquí tamén o meu amigo Leo, que tal? Pues moi bien, encantado de estar aquí, felices fiestas e sobre todo me alegro que me hayáis hecho caso e hayamos traído la camiseta del Barcelona. Vamos a una camiseta del aniversario. Alguén a trouxo, non? Por supuesto que non sei que a trouxo, pero alguén a trouxo por aí. Además, un jugador moi querido no Real Madrid como Luis Enrique. Sí, foi bastante querido do Madrid Luis Enrique, sí. Estuvera no Madrid e pois viñera po Barcelona, e pois querían moito. Bueno, tamén temos aquí ao meu amigo Roberto. Moi boa, Roberto. Hola, moi boas. Desexar a todos unhas boas festas e, bueno, contento como está o Celta, non? Moi ben, pois eu creo que empezaremos hoxe, como vai ser o último programa distano, regresaremos con máis portería po ano 26. Eu creo que empezaremos analizando o partido famoso do Madrid, que non pinta. O Madrid que xugou na casa co Sevilla, non sei que vos pareceu a vos, que polo todo o que digo en medios de comunicación, que cada vez que en vez de dar un pasiño para diante, dá un pasiño para atrás. Empezaremos por ti, Roberto, que opinas do Madrid, como ves, que non parece que isto que non pita. No despega, el Real Madrid sigue siendo lo mismo, sigue jugando a nada, o si parece que es Mbappé y otros 10, y pues bueno... Estás moi desmoralizado. Es un juego muy pobre. Ves vos a afición moi baixa de moral. Es decepcionante, es un Madrid que ya se ve sin ganas. Igual que ellos juegan sin ganas, ya la afición los vemos sin ganas. Estades desganados. Sí, eso, pienso que sí. Creo que quen estará máis contento serán os aficionados do Barcelona. Ver a un Madrid así apático. Bueno, aún así los resultados están saliendo de cualquier forma, pero... podría darse más. El partido del otro día era para que entraran 2 o 3 fácil. Y pues no nos está dando. Jugadores que siguen sin correr, jugadores que... Bueno, entramos en la polémica otra vez de Vinicius, que no está haciendo nada. En redes sociales ya no está conectando con la afición, en el campo tampoco. No hay... ¿Qué opinades vos? Bueno, yo voy a hacer una reflexión un poquito más objetiva, ¿no? Olvidándome que soy del Barça y de los resultados. Llevamos 3 programas hablando de una crisis deportiva del Real Madrid, de que su entrenador está puesto en tela de juicio, de que el Madrid no juega. Sin embargo, ¿qué significa crisis en el Real Madrid? Quedar segundo. Esto es el nivel del fútbol español. O sea, un equipo que está en crisis, de juego, de resultados no. Con el entrenador y está segundo. A 4 puntos del Barcelona. ¿Esto realmente es un fútbol que vale la pena ver? Sí, pero este es el nivel del fútbol español. El otro día, el Sevilla llega 5 o 6 veces. ¿Pero qué pasa? El Sevilla tiene arriba a Alexis. El Madrid tiene a Mbappé. Hay demasiada diferencia entre el Barça y el Madrid y el resto de equipos. Crisis está el Oviedo, que está colista. Crisis es un equipo que está peleando por el descenso. Real Madrid, aunque no mejore que al final de temporada, va a ser en el peor de los casos segundo. Eso es crisis. No puedes... Este es el nivel de fútbol español. La crisis que está pasando en Madrid y también el Athletic de Bilbao.
Eso sí que es una crisis. A ver, pero son crisis diferentes. Es Pero el decir, Atleti de Bilbao también era un equipo de arriba. No, pero a ver, Y le llaman crisis por lo siguiente, porque o Madrid, como por supuesto que ten, cos xogadores que ten, non é normal, e eles entenden, os aficionados, os socios, con esa todo que teñen que moven, tanto en redes sociales, aficionados, pues están tan acostumbrados a estar sempre de primeiros, a ganar todos os títulos casi que xogan, que é o que dicía moi ben Leo, agora están de segundo, están a 4 puntos do líder, pero non está nada perdido. Que pasa? Que a exigencia é moi grande. Claro. É moi grande. Pero la exigencia de quen? Do aficionado, do socio e mesmo dos xogadores, saben que non que Madrid e Barcelona teñen que ganalo todo. Pero vamos a ver, Peña. Perdón, Julio. El Madrid, en el peor de los casos, lo sabes tú, va a ser segundo. En el peor de los casos. Depende, hai temporadas que se retorce as cousas e... Llevamos 15 temporadas con 3 campeones. En esas 15 temporadas, ¿cuántas veces el Madrid ha estado fuera de los 2 primeros? Sí, pero non... ¿A dónde quiero llegar? Que la Liga Española está en horas muy bajas. Hay demasiada diferencia entre Barça y Madrid y el resto. El Madrid, jugando mal, jugando lento, jugando sin intensidad, va a ganar el 85% de los partidos de la Liga. Eu aí discrepo contigo, Leo. Eu penso que o fútbol igualouse moito. Muchísimo. En España. Eu penso que sí. Con 3 campeones en 15 años se igualó. O Madrid é capaz de perder, é capaz de perder co Oviedo. Pero un partido puntual. Coño, pero su nivel... Un equipo que está en crisis no puede estar segundo. Pero pasa también en la Premier, pasa también en la Serie A. La igualdad... ¿Cuántos años no lleva siendo City, Liverpool? Pero tú dime, ¿qué posibilidades hay a día de hoy de que el Celta gane la Liga? ¿O de que el Getafe gane la Liga? Ninguna. Roberto, mira o que che están dicindo. Co no, Celta que non pode ganar a Liga. No infravaloro al Celta. No, es que, así. tú ves el otro día el partido... Ya hace un par de temporadas no pasó con el Girona. ¿Tú le veías ganó posibilidades? la Liga. Fue agua de mayo. No, de verdad, aquí hai algo... A ver, eu estou no que falaches ao principio sobre o tema do Madrid, o, bueno, o nivel do fútbol, suscribo todas as palabras que dixeches. O que sucede que uno decir sempre, o tema é o tema económico. O tema económico, o sea, non pode ser que as televisións lle den ao Madrid ou Barcelona casi a mitad do presupuesto televisivo. Eso, Roberto. A ver, Robert, pero eso non ten nada que ver nos resultados. Atención do resultado. É dicir, eu creo que o nivel de exigencia que se lle di ao Madrid, pois ten razón, Leo, con independencia de que sexa así, a evidencia concreta é que está aí. É dicir, a crisis ten o deportivo que analizaremos despois. Sí, para min, este é un problema conxuntural que probablemente lle pidan máis, pero está aí. É dicir, o xogo máximo, pero ganou Roberto. Me explico o que quero decir. Entonces, a ver, sí, é unha parte que, a ver, está xogando mal, porque, o sea, o fútbol non é vistoso, queixanse, hai xogadores que están en moi baixa forma, como dixo Roberto, que Vinicius, outros tamén que parece que non corren ou teñen algúns problemas físicos como Valverde ou demais, a defensa tamén ten baixas, pero siguen ganando. Hai un problema psicolóxico tamén por parte dos xogadores. Hai un conflito. Outro día a Vinicius silboulle o Bernabéu. Algo pasa que probablemente sexa máis de psicólogo que ás veces de xogo, porque o xente non se pode Valverde non pode esquecerse de como xogaba o ano pasado. Ahora, ¿por qué el Madrid jugó como jugó contra el City? Fue otro Madrid. Sí. En intensidad, en ritmo. ¿Por qué? Porque pero tampouco lle digo, tampouco lle digo para ganar ao City, porque o City, baixo meu punto de vista, o City foi un equipo para min o peor City que pasou dos últimos anos polo Madrid. Pero aí estades un pouco engañados. Pero os rivales xogan ao fútbol. Hombre, claro que xogan, todos xogan. Vas a comparar la adelantada del Sevilla con la del Madrid. No, pero todo o fútbol, por moito nombre que teñas, por moitos xogadores que teñas vos, por a elite mundial como ten o Madrid e o Barça e algúns equipos ingleses, se non corres e faz as cousas ben, métente para dentro. No fútbol hoxe, ao nivel que estamos hoxe. El Madrid, jugando al tran-tran,
gana el 80% dos Leo, porque os xogadores marcan a diferencia. Coño, non lle fai, ao mellor un xogador, eu que sei, do Atlético de Madrid, ou do Celta, ou do Deportivo da Coruña, pois teñen que ter 3 ou 4 ocasións para marcar un gol. E un Madrid con un xogador de eses niveles, pois como teñan un ou dúas, enchúfano, que é pequena diferencia. Por eso o Madrid vai de segundo. Yo estoy convencido que si el Madrid estuviese exigido, este Real Madrid jugaría mejor. Pero exigido está, porque Eu discuto, é dicir, aí non hai algo ocurre entrenador, directiva e xogadores, non é produto da fatalidade que pasa iso. Concretamente, estamos falando da diferencia, como decía Leo, de equipos, pero Celta ganoulle 0-2 aí. Entón, ten que ter unha explicación que a veces escala, con independencia de que os equipos tamén xogan, como diste, tamén xogan, e hai momentos que, bueno, pues se nivela. Ora, no cómputo global, o que di Leo, onde vai a quedar? Sí, no, eso pola calidad que ten, estamos claro, pero aquí, o outro día o Sevilla, porque non tiña un xogador, o que falamos, que un xogador de adiante, un delantero, con calidad, porque as ocasións que tuvo Sevilla, se outro xogador pasoulle co Celta. Pero non as meteu, por que non as meteu? Pois hai que analizalo porque a capacidade é a que é. Bueno, hai que tamén, se analizamos o partido, hai que ver as paradas que fixo Courtois. Claro. Bueno, fixo unhas paradas que probablemente se hubiera entrado algún 2 goles xa fora se fora o 2-1 ou igualando o partido 1 e incluso que o Madrid tiña un xogador máis, cuidado o que podría pasar, bueno, xa, porque, a ver, eu digo, o fútbol son momentos, o fútbol hai que meter o balón dentro da portería para gañar, meter máis goles que o contrario, e tamén é de momento. Senón non estaría aí. Mira, o fútbol é moi bonito, porque podemos opinar todos, pero venme agora o partido contra o Celta. Sí. O Celta dominou o partido. Sí. E de repente o Madrid quedase cun xogador menos, quen dominou o partido? O Madrid. Por qué? Porque lle meteu o que dis tú moi ben, Chema, Leo. A ver, eu penso que os xogadores ahora mismo xogan cando eles lle apetece. Por tanto, hai un problema externo o que o propio fútbol, o propio xogo. É dicir, non é o mismo un xogador motivado que un desmotivado, que haxa conflitos, que haxa rivalidade. No, tú moi ben non sabes que tú dirixiches a nivel pequeno un equipo, sabes que se hai un grupo que van en contra do entrenador, estar jodido. Claro. Eu penso que neste momento, pues, os buques insignias, os que realmente teñen poder no vestuario do Madrid, non queren a Xavi Alonso. Bueno, pero está claro, é unha evidencia. Por eso eu penso que esa actitud que teñen no campo, creo, é o que me dá a mí. Esta temporada al Madrid le he visto 2 buenos partidos, contra el City y contra el Barça, porque el día fue bien el Madrid y fue muy superior al Barça. Por algo será, porque esos días te exigen y pones toda la intensidad. Ahora, contra el Celta, con todos los respetos, contra el Sevilla, sabes que jugando a medio gas vas a ganar. ¿Por qué? Tienes el mejor portero, tienes los mejores jugadores, tienes el mejor delantero. Mbappé llega una vez, gol. Sí, pero Alexis llega 4 veces y no lo mete. Claro, que estamos falando. Eu creo que estamos insistindo en todo isto, ¿no? Que hai algo que se escapa o que estrictamente o xogo. E algo pasa. Por que Pita agrada a Vinicius? Algo verá. Agrada, ¿no? Que problemas hai de que algúns xogadores non estén dando o nivel que de pode estar lesionado, evidentemente. Aí hai un problema que teñen que solucionar. Ora, eu coincido que xa me gustaría a min como deportivista estar na crisis que ten o Madrid, me entendes? Esa é a diferencia. Sí, pero a crisis, eu entendo que a crisis do Madrid é que, claro, está o Barcelona por arriba, está a 4 puntos. Claro. E esa é unha das claves da crisis. Porque hoxe tú podes mirar o Madrid, quen é o xogador que ten o Madrid hoxe? É que en todos os partidos sale destacado o porteiro. Nun equipo como o Madrid non pode estar... Bueno, Mbappé, sí, pero o Courtois leva salvado moitos partidos. Leva feito paradas... claro, eu creo que nun equipo como o Barcelona, Madrid, que o porteiro sea o protagonista, non pinta ben a cousa. O que se pode resumir do Madrid, que claro que sí que non ten un xogo vistoso ahora mismo e demais, é que hai 2 pilares que o están mantendo, e un é Mbappé e é Courtois. Se esos 2 xogadores tuvera toda a plantilla perfectamente e non tuvera ahora mismo esos 2 xogadores como están xogando Mbappé e Courtois, probablemente o Madrid estaría a 7 ou 8 puntos do Barcelona e non estaría segundo. Pero eu creo que se estuvera Ancelotti en este momento cambiaría a situación.
o ciclo de Ancelotti xa rematou e non ten volta A atrás. ver, eu creo que a ver, son ciclos. El pode vir noutra etapa con outros xogadores porque aunque ti, a ver, nunca el cando se foi non cerrou a porta ou No, hai xa. poucos, o sea, entrenadores que cando, home, se van ganando títulos e máis cerran a porta. Aí discrepo, Robert. Pero mira, A crisis que ten o Real Madrid este de resultados e de actitud tuveron con Ancelotti, Cuidado. Que pasa? Que hai unha pequena diferencia dun jefe de grupo que Ancelotti sabía relevar millor, escondía unhas declaracións, el convencía os xogadores ben que teñen un apoio, pero había o mismo, e corrían igual que agora. Pero hai outra cousa, hai outro tema que tamén pode incidir. O que diste de Ancelotti tamén por que se vai. Por se vai. Oi, el fai un análise, penso eu, a miña opinión. El fai un análise de decir, home, eu xa foi unha boa época do Madrid con Ancelotti, os títulos que se ganaron. Entonces el xa ve que hai xogadores, o sea, non se le va feito unha renovación, e hai xogadores que xa o mellor non teñen esa fame de no, títulos. El se vai porque tanto eso Eu creo que Ancelotti, desde o meu punto de vista, aparte de levar moito tempo e ten un currículum espectacular, chega un momento que analiza a propia situación, a situación do equipo, é dicir, distintas opinións que hai de xogador e hasta aquí cheguei. Correcto. E marcha. É o meu punto de vista. Totalmente de acordo. É o meu punto de vista, porque nin era un fenómeno fai 5 anos e agora era tan malo, ni moito menos. Eu creo que o problema que ten o Madrid é un problema de vestuario. De todos modos, yo creo que, sin quitar de mérito a Ancelotti, que ganó mucho, alguna Champions que ganó, o no sabe cómo. No. El nivel de juego de que el Madrid tampoco era espectacular. Hombre, pero que hubo eliminatorias que con 15 minutos te llegaron. Leo, pero que dixemos hai un pouco, é que teñen xogadores de tanta calidad que nun centímetro resolvense. É o que lle pasou a Ancelotti. Y a lo mejor Ancelotti tiene el poder para conseguir que el equipo en un momento dado fuera todo seguro. Y a lo mejor Xabi Alonso no tiene esa capacidad. Y a lo mejor el vestuario está dividido. Eu penso que onde perdeu o poder Xabi Alonso e a confianza foi naquel día que Vinicius pois armou aqueles aspavientos. Ali a directiva tiña que estar con Xavi apartar a Vinicius 2 ou 3 partidos porque estamos, bueno, lo que sea, porque estamos todos de acordo que o Madrid ten, se lle falta Vinicius pode meter a Rodrigo, se lle falta a Rodrigo ten un... Entón aí eu penso que aí se lle foron os papeles o grupo. Eu coincido en eso e creo que estamos todos de acordo. O problema é ese nivel, non se esqueceron de xogar máis ou menos ben o fútbol. Decía Leo, co Barça pegou un bo repaso, non? Sí. Entón, que pasa? Eran outros xogadores. Eu creo que aí é donde... E eu, por eso insisto en que esas crisis quen llas dirá a outros equipos, non? Correcto. Sí, bueno, pero aí está, eu creo que a crisis é esa. Pois está por abaixo, non xogan a nada, teñen problemas. Creo que se cada tamén foi o tema de que a xunta directiva non apoiou a Xavi nese momento do cambio. Que no primer tramo cantos puntos lle levaba ao Barça? Uns cuantos o Madrid? Pois, ao principio creo que estuveron a 7, a 9. Por eso, sí, todo eso, pues, ahora mismo Barcelona creo que leva 9 victorias seguidas, creo. Yo Madrid tuvera aí unha época que levaba 8 partidos, ganada 2 ou algo así, máis ou menos, non me confundo. Pero todos os equipos a este nivel pasan crisis. Claro. Que pasa? Que volvo a repetir que hai equipos desde tanto nivel como o Barça, como o Madrid, como o Atlético Madrid. O Atlético Madrid, non falamos, é un equipazo, ten 2 equipazos. Pero que se... Sí, pero o Atlético Madrid empezou a Liga mal. Despois xa recuperou un pouco, cando veo a Barcelona que se podía poñer a puntos iguales, creo que a Barcelona perdeu, puxos así, a siguiente xornada o Atlético Madrid. Porque os outros equipos que dicía Leo, que dicía que o Madrid e o Barça sempre van a estar aí arriba, porque os outros equipos non teñen un nivel, non creen eso para competir. Pues, falabas antes, o Girona fai fixo unha temporada, pero que pasa? Grupo, motivación, resultados, sorte. E un momento que se desestructura un pouco, pois te pon na realidade. Bueno, pero a ver, pero é un o Girona sabemos que é un equipo satélite, porque un equipo pertenece ao grupo do Manchester City. Sí, porque levaronlle un montón de xogadores. No, que va a ver. No, Robert, non discrepo, con eso non ten nada que ver no tema dun rectangular. No, 1-2, no, son ese grupo tuvo a fortuna de unha tempada facer un resultado que está por enriba das súas posibilidades e depois te pone
Pero xa ano además, yo soy pasado a Leicester en Inglaterra. Claro. Ascende a segunda e gana a Liga. Eu comparto con Onde vos está o que estades dicindo. Que segundo. pasa? Que o Girona salíalle todo, xogaba bonito, se tiraba, eu que sei, 6 tiros a Bueno, portería, sempre hai- marcaba a ver, 4. Porque sempre hai un equipo, a ver, vémolo casi todos los anos, por así decirlo, Sí, este año el de Español, que hai sin un contactos. equipo de revelación. Este ano o Español, a ver, non cambiou de moitos xogadores, solo cambiou a dirección. Cambiou. A dirección No, cambiou, mentalidad. Cambio. Pois o entrenador suerte. é o mismo, pero cambiou o de arriba. Robert, Comprou pero é un suerte. grupo- O Español xogou co teu querido Celta. Dime tú se foi moi superior o Español ao Celta. No, para nada, foi unha xogada. Chegou a balón parado e meteu na cando ao mellor outros equipos a balón parado sacan 5, ou seja, non lle entra Claro, ningún. pero hai que ver, eu vaticino que para a seguinte ronda vas ver como o Español vai ter un baixón, o sea, agora que vai tal. No, bueno. E despois O fútbol son momentos físicos e anímicos. Porque tamén o equipo, para mí, o equipo revelación ahora na Liga é o Elche. Elche. O Elche está, o sea, con xogadores cedidos, Moi ben está o mismo reforzado. do Madrid, está facendo un xogo moi vistoso e resultadista, porque, oye, outro día meteu 4-0 o Rayo Vallecano, que o que di Leo, é dicir, hai que facer o cómputo global. Ao final, que vai a ocurrir? Porque estamos falando dos equipos que teñen un orzamento terrorífico, un show vistoso ou non vistoso, claro. E tú, bueno, pues el Elche está moi ben, e Elche moi ben, pero con todos os meus respetos, ojalá quedar un equipo destes tamén campeón de Liga, porque prestixa tamén a competición. Senón, ao final chegaremos a dicir, bueno, pues aquí está en función do orzamento que teña cada equipo e tal. Pero desafortunadamente esa é a realidade. esa realidade, por eso Por eso probablemente estamos aquí falando de eso e seguiremos falando dentro de 40 anos. Sí, como Madrid e o Barcelona. por eso probablemente o da Superliga que Claro. quería Pero aí están as estadísticas, nestes todos os anos que di Chema, quen ganou a parte do Madrid e do Barcelona ganou unha liga por medio deportivo, o Atlético de Madrid, ganou dúas. pero moi poucos. En 15 años, 3 campeones. Sí, bueno, eu dixen 40 anos. Vale, así ti crees vivimos. que o Valencia, o sea, antes te decíamos Celta non, porque nesta liga non. Se fan a Superliga, se vai o Madrid Barça, o mellor poderemos. No, a Superliga, eso da eso era Superliga. para ingresos, era para ingresos para verse equipos. Vale, pero é que os equipos pequenos, como o Celta tamén están, Yo creo que debería queremos poner un ingresos. buen debate na Superliga. Eso da Superliga xa falaremos noutro programa máis adiante, se non Bueno, e o metémonos Barça, entonces, que? E agora falaremos do Barça, que foi a Villarreal, o equipo un dos equipos que mellor fútbol estaba facendo, 0-2. E pasou por unha crisis tamén. Bueno, Claro. pero o Barça a crisis Bueno, foi ao principio. Pero eu creo que un foi, non foi un, equipo- eu polo que vin eu, creo que non foi un partido moi brillante do Barcelona, ganou sin moita Voy a hacer tira. los análisis del partido. Dale. En primero le voy a mandar un órdigo a Julio y a Chema. Ah, ostras. Me voy a poner en la piel de Marcelino. Toda la semana preparando el partido, trabajando el partido, estudiando el partido, animando a los jugadores, vamos terceros, 2 partidos menos, le vamos a ganar al líder, jugamos en casa, empieza el partido, le regalamos un penalti al Barcelona. Un penalti absurdo. A los 40 minutos, una entrada en el medio campo, en una jugada intrascendente y te quedas con 10. Claro partido que pierden los jugadores. Después, criticamos a los entrenadores. Pero, ¿qué cara se queda a Marcelino después de ver esas 2 jugadas? ¿De qué sirvió todo la preparación? Un penalti, que el penalti fue absurdo. Y la expulsión no digamos. Más allá de que luego discutas si era roja o era amarilla. Pero a veces los jugadores no merecen también una buena reprimenda. Pregunto. Son humanos. Son humanos, salen a 1000 pulsacións. igual que o entrenador. Son momentos de xogo e non é fa. A ver, eles supoño que non. A ver, a entrada é discutible. Pero Julio, É en el medio discutible campo- se é tarxete ou Pero non. Julio, en el medio campo, una jugada sin peligro, vas abajo. Pero a cantas pulsacións está ese xogador, Leo? Es un jugador de primera división. Xa, pero está igual, teñen corazón, e teñen dos brazos, e teñen cabeza, están unhas pulsacións moi grandes. Los futbolistas. No, a ver, os futbolistas o nivel que teñen é moi grande e cometen errores como todo ser humano, pero un partido como ese é moi complicado xogalo e eu penso que van tan concentrados en facelo tan ben que fan esas locuras de... Como entrenador, si fueras Marcelino, ¿qué valoración harías viendo eso? Coño, unha vez que pasan unhas horas, diría, pois primeiro non lle botaría a bronca, diríalle, coño, pois que esas entradas que non se poden facer, que hai nas que controlar,
porque quedó equipo con menos, No sé. pero Yo sí, tengo no, visto tú al que no- señor Julio llegar a Espiñedo, No. mi jugador, hicieron esto, hicieron nada. Coño, pero a ver, é distinto. Leo, lo mismo. Leo, No. pero vamos a estar falando de, bueno, de xogadores, pero tamén no Barcelona temos casos que onde está ahora, que está en Dubai, que está relaxándose, que tamén Como dice Julio, Mira. el fútbol es presente. Estás Claro, analizando sí, este bueno, partido. pero- Mira, Yo hay- creo que pero hay contra para el todos líder- los gustos, contra el Leo. líder no puede regalar esas dos jugadas. sí, tú, Leo caso, mandou- perdón, mira, perdón, Leo mandou- caso Araujo, Paris Saint-Germain, que fixo Araujo? 2 veces. Pero- Dos veces. E que lle pasa psicológicamente? Que? Pero ¿Cómo Leo, está? Son, mira, Leo claro. mandoulle un ordago a Julio e a Chema. Pero vou tratar de responder. Chema non dijo nada, Oye, Chema non- non dixo nada, Chema. pero despois responde, a ver, e voume retrotraer a primeira parte. Aí é onde se ve o nivel No, que hai no estamos hablando- fútbol. eso viene eso después, pero aí eso después. xa, pero no o sea, nese partido, o que ten que ver o Villarreal co Pero eso viene después. Yo co estoy Barcelona. planteando un árdago. Claro. El tema del... Eso hablamos Pero- después. Yo planteé esa visión del entrenador. Un partido muy complicado. Te puedes poner a un punto de líder, con 2 partidos menos por jugar. Y 2 jugadas que te unen al Sí, trabajo. é evidente, non é, eso é incontestable o que diste, Leo, é incontestable. Ahora, como xestiona un entrenador eso? É complicado fundamentalmente porque me imagino que ese xogador que fai o penalti pois non tería esa intención. Ahora ben, ten que ter, digamos, a sensatez mental de que sabes que estás xogando contra o líder e te van a mirar con lupa, etcétera, etcétera. Ahora ben, é verdade que ten un coste inmediato un plantexamento que te quedas con un xogador menos, un penalti e aparentemente, bueno, o discutible, eso sabe ser sempre Eso- discutible o sempre. Ahora ben, eso condiciona moito, ¿no? Contra un equipo que te chega unha vez e te mete 2 goles. Pero yo pregunto, tú que has planificado el partido, que lo has trabajado, llegas al descanso y dices tú, Pero o fútbol hai moitas Ahora, variables. Leo, o fútbol hai moitas variables. O fútbol, é o que falamos sempre, é un equipo moi favorito, pero chega, hai unha xugada clave e se acabou o partido. Pero a veces leo un equipo con home menos hasta fai millor. Sí. Mira, hai un Bueno. É complicado. Eso dicía o Elenio Herrera, non? Non é que dixer. Que conte xugadas Eu falo por visións, por a veces ver partidos. E vos tener visto a veces partidos que expulsan a un xogador dun equipo, encerranse atrás, esperan a contra e ganan o partido. Pero vamos a ver, Coño. eso que diste con un xogador menos A veces, a veces non tanto o sempre. equipo vai perdendo, porque se o equipo vai ganando fai A veces hai atrás. un pouco quitámolo na conversación o Madrid co Celta. Pero non é solo, a ver, non é solo O Celta, o Celta Bueno, xogou peor Vamos e para o Madrid mellor con menos. Bueno, non é solo o Madrid co Celta, o Madrid co Robert, Sevilla, o Sevilla vamos- co Madrid. Robert, vamos parar un pouquiño que temos que ir á publicidade, depois xa reanudamos o debate, xa entramos co Celta e co Deportivo, que Chema tamén quere. Deportivo Non. un drama. Vale, vamos á publicidade. Bueno, xa estamos aquí de volta, regresamos da publicidade, o debate está moi bonito aquí cos meus compañeiros. Agora, non sei se queredes analizar o Deportivo. déjame primero hacer un Hombre, segundo análisis A ver, vale. para lanzarles un órdago del partido Barça-Villarreal al Fútbol Club Barcelona. Bien. Voy a contextualizar este partido. 2 equipos champion. Tercero contra primero. 2 equipos que vienen haciendo una buena temporada. Hasta el minuto 40, 11 contra 11. Si eso es lo que ofrecen 2 de los mejores equipos del fútbol español, mejor ir a una librería y comprar un buen libro. No sé si estoy de acuerdo conmigo. Si eso es el mejor fútbol que hoy puede ofrecer la Liga Española, el nivel es muy bajo. En el fútbol español, no sé si estáis de acuerdo. No, eu quería che preguntar que logo que esperas tú dun equipo. Más ritmo, más velocidad, más intensidad, más fútbol vistoso. Vi 2 equipos fallones, planos, horizontales. Vale, pois che contesto, e eses equipos que tú queres esos todos conceptos, cantos minutos levan nas pernas? Miras, tú dedícanse eso. Coño, pero sí. viaxes, perna, hoteles, todo influye. Todo influye. Ao Bueno. final ese nivel 100%, O sea, que si pois los moitas equipos champion, Sí, pero están primero contra tercero, ofrecen ese nivel, ¿quién va a ver un Pero Getafe Vallecano? estamos hablando de que van siendo temporadas de que hay un exceso también de partidos. Sí, totalmente de acuerdo. Y, Eso é unha ahí locura. estoy de acuerdo con Guerra. Los jugadores están reventados, están con las En piernas que diciembre. no dan. En diciembre.
¿No han jugado 3 competiciones ya este mes? No, iso non é eso, Roberto. As pretemporadas xa van a facer... Pretemporada, más Mundial de Clubes, Pero los equipos que se están reventados xa ainda a mitad da tempada. No, a ver, reventados non, pero que as pernas están pesadas, sí, porque son moitos minutos, moitos viaxes, moitos partidos, e eso todo influye mentalmente. Reventados están, eso vai pasar. Mira el número de lesiones. Pero eso vai pasar esta tempada, a próxima e a que ven. Pero hai un exemplo no Barcelona de Leo. Leo de o Villarreal facendo un bon fútbol en España. Porque en Europa deu pena. O sea, ese é o nivel. Pero que discrepe. Eu creo que un xogador con independencia que teña moitos partidos, que teña moitos viaxes, que durma en hotéis, pois non ten justificación para eses baixos. Hai unha anécdota que creo que foi Casillas, que a través da Radio Costera, un mariñeiro que era galego preguntoulle, é dicir, que como estaba xogando mal. Por que estaban xogando mal? E, bueno, temos moitos viaxes, teño moitos e, óigame, eu estou en la mar 120 días e me mandan aquí e hoteles, é dicir, un pouco ridiculizando ese análisis que facían nese momento. Eu creo que neste momento son uns auténticos privilexiados os xogadores, con independencia de que teñen moitos partidos e as pernas cansen e tal, pero hai máis plantillas. Eu creo que, por exemplo, o Celta está facendo unhas boas rotacións, pareceme a min. Sí, totalmente de acordo. Penso ter 25 ou 26 xogadores na plantilla. Pero se supón que ten 25 bons xogadores, que habrá uns que den o top por arriba moi tal, e ahora, claro, tú que non podes decir, voltando ao do Madrid, Mbappé é o referente, e se mañán se lesiona, que pasa? Que va a haber un baixón horrible. Entón, falta de planificación, desde o meu punto de vista, para unha competición que é exixente daquela maneira. Bueno, pero que aí para 3 ou 4 equipos. Depois hai unha diferencia, como decía Leo, abismal de uns equipos a outros. Aí xa ves que é onde entra o cuerpo técnico. Pues estamos falando de que o cuerpo técnico non é solo o entrenador. O entrenador para plantear o partido, para aprender, e tamén ten axuda dos estrategas, do demás, despois hai o do cuerpo médico e tal, o sea, é un conxunto, é unha dirección que fai de que teñen que notar se esos xogadores están mermando o seu rendimiento e tal, e aparte que hoxe prácticamente xa están medidos telemétricamente, porque todos os que vemos de fútbol vemos cando veñen o descanso, o mapa de calor, o que correu este xogador, o que tal, pero son personas, non son máquinas. Mira, esas excusas para mí, eu si podo entender, esas non sirven, o sea, de que leven moitos partidos e tal, porque a tempada que ven vai ser o mismo, e despois, o que si pode haber é un baixón momentáneo. Mira, é tan fácil, Roberto, mira, o que comentaba, perdón que te interrumpa, o que comentaba Chema dun equipo que estaba rotando, o Celta. Cantos lesionados tuvo o Celta esta temporada? Pois ten moi pouquiños, moi pouquiños. Hai do, pero creo que xa se pero xa viña lesionado de vale, perfecto. Non leva vale. Leo, Barcelona Ristic é o equipo que menos lesionados ten por qué? Porque o que decía o Chema, porque Giralde está rotando por 25. Leo, o Barcelona cantos se lesionaron? O Barcelona ten muchísimos. Por qué? Porque sempre está xogando os mismos. No es verdad, Como non é verdad? O Barça viene de una pretemporada completa. Entonces, no es normal estas lesiones del Barcelona, no son normales. No, estás dunha pretemporada completa, exigente, o sea, que van a Miami, a Nueva York, por tema de ingresos, non? Pero volviendo al órdago que te envía. Que son humanos, que non son máquinas. ¿Crees que fue un buen partido el Villarreal-Barcelona? ¿Crees que fue un buen partido? Para ser dos equipos champion que pelean por la liga. Para el público, te dices por el público. ¿Y tú hubieses llevado ese partido a Miami? Bueno, xa vamos a entrar primeiro vamos reconducir o tema, o debate, porque se non estamos indo, que non falamos nin do Depor nin do Celta. Vamos falar do Depor e do Celta. O amigo Chema moi tragana non ten porque é todo negro ahora mismo. Vamos a ver, primeiro falaremos do Celta, que o Depor está en outra categoría, digo. Vamos a ver, Chema, un respeto al campeón da Intertoto. Exactamente. É un Intertoto, non? Exactamente. Cederlle a palabra, Chema, logo. Vamos a ver, eu cedo a palabra, pero xa dixen de antemao de que o Celta está facendo un bo papel, que non son como el. Bueno, Chema, bo papel non é capaz de ganar o colista.
Bueno, xa, Coño. pero ainda así... E en Copa onde está a Copa? Oviedo non é... Estás mal na tabla. Penúltimo, Mira a tabla que penúltimo. Bueno, entonces hay que falar con propiedad. Bueno, Hay penúltimo, que dar último, futbolista, último, pero va. Oviedo é un equipo que non está xogando mal. O que Sí. pasa que non lle están salindo... Xogou mal o Celta logo. Ten un ex xogador que o capitán que está na defensa, que é David Costa. Pero díganos unha cosa. A que rival queréis na Copa? En la Copa, ¿en cal Copa? La Copa, no, La Copa de- La Copa del Rey, ¿quién queréis? bueno, na Copa do UEFA, na UEFA Morrazo. League eu o que veña, ahora temos que xogar contra o Lille. Primeiro hai que clasificarse. Onde está clasificado? Bueno, que está claro, Bueno, o que está claro que ahora na Copa do Rei o único representante gallego creo que é o Deportivo. É o Deportivo, Hostia, é o Deportivo. Pois explica ya algo a Roberto. É Falo que de experiencia, Chema. equipos que ganamos copas Do Rei. e tal. Entón, queremos decir, o Depor, desafortunadamente, é dicir, eu creo que está en moi mal momento. Este ano foi o mes horrible, porque non ganou ningún partido. E entón, é dicir, así como Giraldo está facendo esa rotación, se está saléndolle ben, que hai que dicilo, o Deportivo está moi dependiente de como o que faga Jeremai, Mella, Soriano e pouco máis. Outro día, novamente, en Andorra, que non é un equipo moi bo, desde o meu punto de vista, pois tuvo unha xogada ao principio, é dicir, que tirou un tío pau e quedou sin porteiro, e o home tirou na fora. A partir de aí, o Deportivo ten un problema moi grave, que fai un xogo bonito un certo tempo, depois ven abaixo, e iso ten que plantexalo o propio entrenador, e é o que está ocurrindo. Que ocorre? Que ahora vai ter todo este mes que ven a vamos, cando empece despois do Nadal os partidos, pois vai ter que xogar co Cádiz, vai ter que xogar co Almería, etcétera, etcétera, que este mes que ven vai ser o que vai determinar onde vai a quedar o Deportivo, si no primer tramo ou ben no segundo, é o meu punto de vista. Ora, non se pode consentir que perda 3 partidos seguidos. Desde o meu punto de vista, xe é un equipo que quere aspirar a... Pois non comparto as túas declaracións. Bueno. O Deportivo é un equipo recién ascendido. Sí, eso sí. Vale. E gastou cartos, tamén. Gastou cartos, pero está facendo unha campaña espectacular. Sabes que no fútbol hai esos momentos de resultados Bueno, bons. espectacular estaba facendo Racing de Santander. Bueno, pero perdona. Che volvo, discrepo tamén contigo, pero vamos a ver, o Deportivo acaba de subir. Sí, sí. Está arriba. O Racing de Santander está facendo unha temporada espectacular, pero xa leva 2 ou 3 anos, se non corrígeme, intentando subir a primeira división. O máis normal, o que non é normal, é o que lle está pasando ao Deportivo. Recién ascendido que este arriba. Bueno, Home, a ver, Non é normal hai eso. un bo brazo, hai un bo Dígame brazo usted, inversor aí ¿qué presupuesto tiene metendo el diñeiro Deportivo? tamén, ¿Qué que Que presupuesto tiene el Deportivo? Pero vamos a Hábleme de dinero. Bueno, pero... o diñeiro aí sistemas entende máis o Roberto, pero quero che dicir, Vamos a ver, Leo, Deportivo, hai un o señor presupuesto, que se llama Escote, que está tratando a ver, podes ter de o ver presupuesto se sube o que equipo queiras, y pero o- como y o non teñas lista, peos, y o estar vende, jodido. y o vende, No, o pero sea, si tienes eso está presupuesto, claro. tienes peones. Buah, no... Dime, A veces non tes... a ver, Cheme é un seguidor aférrimo do Deportivo. Aló, que xogadores destacaremos a Jeremy, que máis? A Mella, Soriano... Villares, sí. e Ximo Navarro, que está lesionado, que se notou moitísimo precisamente o fío de análisis que fago con respecto de a comparación que fago co Celta, que resulta que se lesionou Ximo Navarro. Villares estuvo este partido non, pero que a Real Sociedade estuvo sancionado e non había xente no medio do campo que movera o balón. Pois aí é onde radica as similitudes, guardando as distancias entre, por exemplo, o Madrid e o Depor, que teñen unhas dependencias de certos Está xogadores. claro. Porque Bueno, pero non me sencillamos, compares a plantilla que ten o Deportivo con que ten el. Mira, hai un dato moi significativo. Eliminou o Mallorca da Copa e meteu a rapaces. sí. E xogaron rapaces que eran do Fabril. Bueno, pois hai que darlle continuidade aos rapaces, e un día non o fará ben. Eu creo que aí está o problema. Se tes unha dependencia absoluta de 4 ou 5 figuras que son vos, en o momento que se xente falle, pois non hai resultado. Aparte de que hai un factor de sorte que foi condicionante, foi o Carral Sociedade, o Jeremai que tirou a fora tamén sin portería. Pero Cheve, unha pregunta che vou facer de todo o resumen que estás facendo. Tu inicio de temporada esperabas ao Deportivo aí arriba? Eu sí, este ano sí, pola planificación. Pero ao final estamos falando primeiro do Depor antes que o tal, que pensei que... Igual. Pero Vamos a mí a ver. acabame de decir aquí que se fuches buscar o balón de Iago Aspas.
O balón de Iago Aspas, claro, o balón vanlle facer un reconocimiento. Non foi así, Rubén. No, Debería, sí, que... eu creo que deberían de facer ao parecer porque sigue en está, órbita. o sea, Iago Aspas está entre probablemente os 5 mellores xogadores da liga en calidad, e eso que De que liga, de que liga. ¿En calidad de qué? da liga española, En porque calidad- non sei. Dime En calidad de retirarse, será. No, a ver, decídeme vos, non sei. Yo tengo 50. Antes que él. Sí. Bueno, non sei. Yo Iago Aspas hoxe Son jugador, ya estuvo una edad. Ten unha edad que buena foi un trayectoria. grandísimo xugador, muchísima calidad, Y no olvidemos foi que alma mater. Fue a Inglaterra y no triunfó. Bueno, pero cando foi a Inglaterra, Era ao lado joven. de quen estaba. Estaba Foi un dos presidente equipos- de Pero eso ataque. foi unha realidad. E onde estuvo? Aquí en España? Onde No estuvo? Sevilla, que tampouco funcionou. pero o É As- dicir, é un equipo, unha persona que ten bueno, morriña, el no, Cangas Vigo e triunfa. Claro, ten morriña. Eu creo que o mellor que nos pasou Correcto. agora, Pois. a diferencia do Deportivo, o mellor que nos pasou agora o Celta foi quedar eliminado da Copa do Rei. Porque podía tocar un Deportivo Porque- Celta. porque, No, claro. porque, a ver, eso tamén se hubiera pasado, pois, home, hubiera sido bonito e para mí moi alegre, non? Porque sabría prácticamente o resultado que se podería Sí, dar, non? Pero o que digo é que para nós a eliminación da Copa do É para que estedes do máis Rei, descansados, non? Pois, claro, porque estamos centrados na UEFA, Europa League, estamos centrados na Liga, que Pero somos por ese análisis tamén somos é mellor que somos non octavos. son en Europa. No, pero bueno, vamos a ver. E que se centre na Liga. Pero porque se na Liga imos octavos y estamos un título. Creo que séptimos, ¿eh? No, séptimo, sí, sí, Háblame perdón. con propiedad. Estamos, exacto, sí, Háblame sí. con propiedad. Estamos, ¿Cuál es la estamos diferencia? séptimos, Entonces, estamos ¿cuál es la séptimos. diferencia entre el Betis y el Celta en ese sentido? Porque juegan las mismas competiciones. Hombre, porque o Betis non é un equipo con outra A ver, vamos a plantilla, ver. outra calidad de xogadores, outro presupuesto, non nos estamos- podemos comparar. A ver. Podemos ganar nun partido, podemos ganar en moitas ocasións, pero non nos podemos por ahora a altura do Estás falando do dun Betis. equipo, Robert, que hai bono compartir con el máis positivamente. Co Celta agora mismo non sei cantos sub-23 ten na plantilla en primeira división. Sí, eso está. Están xogando en primeira división en Europa. Esos xogadores, se non teñen lesións, o que están facendo tontamente, deportivamente falando, é crecendo. Hombre, claro. E que se vai beneficiar deso? Sí, y el Betis es un O equipo Celta. que ya está... O Celta. Pois aquí, que vos parece se cambiamos de tema e falamos agora un pouquiño do famoso partido que se iba a xugar en Miami, do Barcelona-Villarreal, e que as presións que houbo de que, bueno, Madrid meteuse que non se podía xugar, os outros equipos tampouco. Que vos pareceu eso? Ao final xugouse aquí en España e non se xugou alá. Pois a min pareceu moi ben que se xogara en España. Che vou dicir por qué. Porque eu se son socio do Villarreal. Era o Villarreal, non? Sí. Villarreal é Barcelona. Sí, pero os socios do Villarreal tienen todo pagado, que poder ir alá. Ese é o que nos contan a nós. Eso é o que contaron. Claro, se nesas condicións sí que vinda por encima. Se teño pago o hotel e o partido e o billete de avión, Eso é o que dicían. son as vacacións. Paganlle todo. Eso Non é o que creo, eso é o que no. dixo o presidente do Villarreal. Eso é o que Non creo. Pero Ese, non sei que é unha mina de cartos. Me din que o partido ese que iba a ser un... Bueno, están desvirtuando o tema. Eu creo que, igual que as copas cando se xogan aí nos países La árabes, Supercopa, que ahora menos vas a jugar fuera de España. Ahora vais a Sí, xugar porque a ver, porque chama o fútbol ahora chega un momento que é negocio. Bueno, xa non, hubo Chega sempre un momento, negocio, no. Pero é demais. Ahora de máis. Andan pero a facer caixa. Pero habrá que poner un pouco límite a eso, non? Sí, A facer andan a facer Habrá que, caixa. porque se desvirtúa todo. Oye, que van a xogar unha final ali. Oye, é dicir, a afición é a daqui. Claro. É dicir, con E todo o meu tú tes un respeto. carné, Claro. coño, A non ver, podes ver... eu, por exemplo, a min, se eso pasa ao Celta, por exemplo, eu son socio de tribuna, e vai o Celta, vamos por contra o Barcelona ou contra o Madrid, que a entrada vale 200 euros, 180, 200 euros. A min o club me di que van ir a xogar ese partido a Miami, pero a min vaime ser repercutido no abono meu, que me van descontar esos 180 euros, oye, a min, Pero desvirtúas Da igual. un poco Claro. pero la idea del fútbol en directo.
Es que últimamente tengo la sensación No, que... o fútbol desvirtúas que podes decir que o Barcelona que ten que xogar alá vai ser máis No, Él habla de dinero. Yo hablo de ir a ver el partido en directo. No, pero yo prefiero ver el partido que me den en directo. Leo, Home, claro. Sí. Pero Leo, Totalmente de acuerdo, Eso es, Leo. a ver, eso es si Mofanga, a ver, porque se está feito, o sea, me fan a mí eso, pues, oye, Copa del Rey, Arentiro, Barcelona, y nos lo llevan a Madrid el partido. Claro. Desvirtúan lo que es la posición del aficionado. no digo. Pero que todo, porque un partido de esas características, acaba de decir Leo, supoño que tería un diñeiro que repercutía aquí para todo o que, pois, a hostelería, unha serie de cosas, e a afición. É dicir, a mí como decir, no, es que podes ir ali e te invita el club. Bueno, habrá xente que pode ir e outros que non pode ir, por cuestións laborais, por cuestións de carácter económico, Familia, todo. de todo tipo. Sí, pero ¿no? eso que falaban era que era económicamente que era moi bo para a Liga. Pero- Dixo Tebas que era moi bo para a Liga. Pero entón eso está económicamente. A ver, decía, os clubes están dando a entender que non viven dos socios. No, era É que económicamente ben Guerra- pa Liga ou No, pa claro, porque coño, ese o- se le Guerra. non conta. A ver, tú sabes coche Guerra. Hay que hablar primero de que este partido se le había ofrecido al Real Madrid. Sí. Primero que nada. El Madrid lo rechaza por lo que sea, de que no quería viajar, que era mucho, que era mucha diferencia entre horarios. El Barcelona lo acepta, no acepta el Villarreal. Vuelvo a lo mismo que te comentaba antes. ¿Tú crees que este partido hubiese sido el partido perfecto para llevarse a Estados Unidos y que la afición de Estados Unidos conozca lo que es el fútbol europeo? A ver, A nivel que está la Liga y al nivel que estuvo el partido, ¿eh? Vamos a ver, yo creo que hay dos lecturas. Una, la publicidad del fútbol español. Pensamos lo que pasa en Estados Unidos. NCL trajo un partido a España. La NBA todos los años juega 2-3 partidos fuera de Estados Unidos. En ese sentido, podemos comprar la idea. Ahora, yo pienso en el aficionado del Villarreal, que está en primera división, puede ver en su campo a un equipo grande y te lo llevan a Estados Unidos. Pero Leo, os aficionados do Villarreal foron os que menos se queixaron. Non se queixaron nada. Non houve Non sei yo. o que aquí máis se me A mí queixou non me foron. gustaría- Eso le da visión al Pero a equipo. mí no me gustaría que viniese el Barça a Carballiño Bueno, y pero- que el partido fuese en Madrid, non me Bueno, pero gustaría. estamos falando xa de pero ámbitos está xa claro, moi mismo. diferentes. No é o mismo, Peña. É o que está dicindo é o mismo, totalmente. Pero se se dá unha situación desas características, para aquí sería unha cosa, un hito que igual Pero a mí o que en me, 100 anos non se a mí o que me volvería chamou a repetir. atención moito é que os aficionados do Villarreal non puxeron a voz no ceo ni nada, pero non que digan nada. eso non A ver, quere decir aí que foron Non a máis- puxeron públicamente, No, no, pero públicamente. seguramente que internamente, No, públicamente- o club ya habían dar os seus argumentos. Públicamente foron os equipos, principalmente o Real Madrid, e despois os outros equipos da primeira división, que era que se dicía que como se pode decir, que se devaluaba, bueno, que El equipo, sí. que se estaba facendo trampas, porque o Barcelona iba a xugar na casa en Miami. No. Viñan dicindo E eso. hai aspectos Claro. que condicionan eso. É dicir, cal sería en Miami cal era o equipo de casa? De casa, o Villarreal, no, bueno, o Villarreal iba a ser de casa, que pasa? Pero la afición está máis por el aficionados Barça. iba a ter o Barça. Pero entonces coincidares comigo que non é o mismo. Claro. Que tú xogues no teu campo, que xogues, é dicir, Espeñado xoga o inteiro aquí, se non vas a xogar co Barça, Pues ahí pero vai a xogar en Valladolid. Pero no ahí se no entendía- solo hacer un señalamiento. Aí non ser consecuentes os directivos dos clubes e demais. No, sí que son Entrenadores, consecuentes no. porque queren pasta. No, pero no, a ver, Coño. non son ou congruentes, pero o con certa cousa. Queixanse por unha banda de que hai moitos partidos, os viaxes, desplazamientos e demais, e despois queren ir a xogar alá. Entonces, Por ao la final, pela, por la pela. o facer caixa. Y en el tema aficionados, lo vimos en el Mundial de Clubes. Tú veías un partido del Real Madrid, del Bayern Múnich, del PSG, estaba a reventar. ¿Y el Y de aficionados de ellos. ¿Y el resto? Y el Atlético de Madrid puntualmente Bueno. no tenía gente. Bueno. Es el Atlético de Madrid. Temos que ir terminando, porque xa me están dando órdenes desde o control. Este é o último programa da portería do 2026, do 2025. Regresaremos no 26 con máis fútbol, aquí con meus compañeiros, dando as nosas opinións, as nosas versións, un pouquiño de picantillo. Espero que por vexa aquí no ano 2026 darvos as gracias aos que estades detrás da cámara por este proxecto que empezamos fai nada, que esperemos que sea de vosso agrado. Desde aquí nada máis, dicirvos hasta felices festas e hasta o ano 2026 desde a portería Televisión do Carballiño. Felices fiestas y Buenas fiestas, disfruten sí. de las fiestas. Boas festas. Por festas a todos e a todas. Las festas.
Adiós.